Usuarios da Fundación Xoán 23 e do Centro Príncipe Filipe celebraron o Día da Árbore dun xeito moi especial. Xuntos traballaron durante a mañá para coidar e mellorar o axardinamento da Praza Amalia Álvarez. Pois acordamos plantar 6 castaños de Indias, celebrando o Día da Árbore e aparte pois compartir unha xornada de traballo para ter unha primeira experiencia, que se coñezan e que poidan poñer simbólicamente ese punto de arranque ao que van a ser colaboracións futuras. Estamos plantando aquí un montón de cosas, árboles, e máis cosas que hai por aí e todo. Ademais da parte práctica, compartiron enquedanzas sobre o seu futuro laboral. Uns os usuarios da Fundación Xoán 23 como traballadores, outros os do Príncipe Filipe como alumnos do ciclo de formación profesional. Hacer visible que, hai unha discapacidade, sí, pero son persoas excepcionais moi válidos para o traballo, que poden ser constantes, responsables. Todos estamos contentos y orgullosos. Tengo mucho que agradecerles a ellos, sobre todo a Xoán 23, sí, que son muchos años e espero jubilarme aí. Deste xeito, ambos centros escenificaban o comezo dunha colaboración que se estenderá a outros eidos. O lóxico entendíamos que era colaborar unha institución pública e unha institución privada que teñen programas complementarios e colaborar pois para promover o emprego das persoas con discapacidade, que ao final é para o que traballamos. Os traballadores tiveron a visita tamén da concelleira de Benestar Pontevedresa. Carme Fouces fixo referencia á aposta do Concello pola integración laboral e social das persoas con discapacidade. Hoxe o Día da Árbore, hoxe o Día Internacional da Síndrome de Down, hoxe o Día Internacional da Poesía, hoxe o Día Internacional da Loita contra a discriminación racial. É dicir, hoxe é un día fantástico para que nas nosas memorias quede grabado que estes dous centros traballaron nun espazo público. Ambas institucións apuntaron que, ademais, con estes traballos, os seus usuarios están realizando un labor que redunda no benestar da cidade e dos seus veciños.